O lectoriño sobe na máquina do tempo nesta 17ª edición. A mostra de literatura infantil e xuvenil de Vila García viaxa este ano ata as orixes da vila. Faino cunha dobre finalidade, poñer en valor o patrimonio local e ensinar os máis mozos a través da lectura todos os segredos da cidade. Como principal novidade desta edición, vaise organizar un roteiro polos puntos que aparecen no Xardineiro dos Ingleses, a obra de Marcos Calveiro. Nesta iniciativa van participar alumnos de bacharelato. Participan os centros educativos o Castro Alobre e o Bouzabrei. Pensamos que pode ser unha boa iniciativa de cara tamén en próximas edicións no futuro, incorporar o traballo cos institutos, cos mozos, para implicalos un pouco no tema da literatura xuvenil. O lectoriño botará a andar o 21 de abril coa apertura da mostra. Nese espazo exporán o seu material a lo menos 7 editoriais, e todo para fomentar entre os nenos e os mozos o gusto pola lectura. Xa seremos uns cantos anos desde a Concellería de Xuventude de Vila García pois intentando fomentar algo tan simple como é o amor pola lectura desde a máis tenra infancia. Está máis que demostrado que os nenos que adoitan este tan san hábito desde pequeniños, pois no futuro serán lectores tamén e probablemente adquirirán unha capacidade de reflexión e de capacidade crítica que os non lectores é bastante probable que non alcancen ao mesmo nivel, polo menos. O evento tamén repite como colaborador o CSIC, cun obradoiro de arte rupestre e un contacontos. A verdad que tuvemos o placer de poder contactar en esta edición, porque estuveron moi alegres, non? A verdad que tuvemos unha acollida por parte deles que ás veces non se esperan, non? Dun centro de investigación tan importante como o CSIC. Todos os actos van ter lugar na sala de exposicións do Auditorio Municipal.